É o momento do rescate dun gato que levaba 4 días atrapado nunha árbore de 9 metros de altura. Pasou na aldea da Fraga, en Moaña. O gato subiu e despois non foi quen de baixar. Estaba día e noite desesperado miañando. Olga, unha veciña, tentou axudalo a baixar, pero non foi quen de facelo, polo que acabou chamando a empresa de arboricultura Gaia. En apenas media hora e con só 4 operarios, o gato xa está san e salvo. En 30 segundos falamos co responsable deste rescate. Oito e case 25 da tarde, esta era a imaxe dese rescate dun gato que estivo 4 días a 9 metros de altura, e a esta hora queremos falar xa directamente co responsable desa empresa de poda en altura, que non é calquera cousa, non todo o mundo pode subir aí, pero esta empresa foi, pero de inmediato, axudar ese gato. Cando chamou a veciña, levaba moitos días chamando de diferentes servicios de urxencia, e esta empresa foi de xeito altruista. Javier Macías, moi boas tardes. Que tal? Boa tarde. A ver, Javier, ademais, impresiona, ver como cortades esa rama. Primeiro, cando subides, claro, o gato asustas un pouco e ainda sube un chisco máis, non? Pero vos cortade a rama para que se veña directamente cando puxaste a manta e xusto nese punto cae a rama e o gato. Como fixestes? Como se fai isto? Pois nada, se fai con planificación. Chegamos ali, vimos que o gato seguramente al subir o escalador o árbol, o gato o que vai facer sempre é subir. Como eu xa teño participado en un rescate antes de que houbera a famosa lei de protección animal, pois máis ou menos quedoume un pouco outras prácticas que habíamos feito e que foron para ben, que foi pedinlle a señora se tiña unha lona por si caía hacia o lado con onde eu pensaba que iba a vir, pois amortiguar un poquinho o golpe, non? Entón, tuvimos unha planificación, quen iba a subir, como íbamos a facelo, e efectivamente ocorreu tal como chegamos ali e dixemos. Home, Javier, é que nós vemos aí ese rescate e o mellor se vemos o complicado que é, non? Pero o mellor se vemos un gatiño nunha árbore pensamos, bueno, subo un pouco, escalo un pouco, vou a collelo, e a verdade é que é un auténtico perigo, é dicir, ten que ser xente experta como a vos que vai a rescatar o gato ou o animal que sexa, non? Claro, a ver, nós temos a formación, temos os medios, non? E temos tamén a experiencia, non? De moitos traballos de acotío, non? E despois en algún rescates que hemos participado, pois en tanto animais, tanto gatos como guacamallo, en unha ocasión drones que baixamos das árbores, bueno, entón, pero o máis difícil son os gatiños, porque sempre cando vas a collelos sempre escapan e suben